todos a participación. A verdade se dite que no Concello consideramos que foi unha participación pasada, primeira edición, unha participación importante, máis de 40, digamos, entre casas, establecementos, agrupacións. Pois vos apuntástedes para participar directamente no programa, pero tamén nos temos que resaltar é que hai moitísima máis xente que participou adornando as súas vivendas e tal, e que non se inscribiu dentro do programa. Eles tamén lle queremos agradecer o esforzo que fixeron e queremos animalos a que tamén, oye, que partid, unha vez que fan o esforzo, pues que participen. Isto tratase sencillamente de unha, digamos, maneira de iniciar un proceso que vamos, esperemos que no futuro pues, sea todavía moito máis importante de cara ao Concello, ao noso Concello, ¿no? Adornar o Concello por estas datas pois é algo que nos de alguma maneira perseguimos sempre cando a participación e a colaboración de todos vos.